Bos días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello da Xunta e, como sendo habitual, actualizamos os datos asistenciais no Servicio Galego de Saúde en relación coa pandemia. Quixera tamén agradecer a asistencia que despois de varias semanas por primeira vez se produce de forma presencial. Os medios de comunicación que están nesta sala moito máis ampla para garantir a distancia física recomendada. Tamén agradecemos ao resto dos empregados da Xunta de Galicia que se están reincorporando aos seus postos de traballo despois de estar traballando maioritariamente de forma telemática nos seus domicilios. Pouco a pouco, efectivamente, vamos reactivando a presencia dos empregados públicos, tamén a presencia dos medios de comunicación. Sin dúbida, temos que seguir sendo cautos. A vacina potente, importante, a única que existe é a distancia física, xunto coa hixiene e, adicionalmente, as mascarillas cando non é posible garantir a distancia física entre as persoas. Como decía, a evolución da pandemia sigue a ser positiva. A día de hoxe temos 72 persoas hospitalizadas no Servicio Galego de Saúde, o que supón algo menos do 1% do total das camas de Galicia. No ámbito das unidades de cuidados intensivos estamos con 12 pacientes, baixamos nas últimas 24 horas máis de un 7%, e no relativo a persoas que están sendo atendidas nos seus domicilios ascende a 836, o que supón unha baixada nas últimas 24 horas tamén do 7,6%. O número de falecidos chega a 610 falecidos no total de Galicia, ata fai uns instantes, tanto nos hospitais como nas residencias da terceira idade. E o número de casos activos está en 920, un 7% menos que nas últimas 24 horas. Sin dúbida, cada vez que damos estes datos, recordamos os falecidos, as súas familias, a eles que os perdimos para sempre e as súas familias que nunca esquecerán a pandemia que vivimos e o número de persoas falecidas. En España, cerca de 28.000, en Galicia, 610. Seguimos traballando e esta curva contra a pandemia a estamos ganando clarísimamente. Sigue habendo en Galicia a maioría dos hospitais semibaleiros. Tanto nas camas de UCI, estamos co 60% das camas de UCI sin pacientes e no 43% das camas de hospitalización sin enfermos. Total, 3.200 camas baleiras no conxunto da rede do Servicio Galego de Saúde. Tamén temos bons datos no ámbito das residencias da terceira idade. O 0,4% é o número de usuarios que son positivos nun conxunto de máis de 25.000 persoas. Estamos, polo tanto, vencendo tamén as residencias da terceira idade o virus. Chegamos a ter casi 1.000 usuarios positivos e estamos en 73. Eso significa, por tanto, que con metodoloxía, con parámetros, con protocolos e coa profesionalidade do persoal das residencias da terceira idade e das residencias de discapacidade, a inmensa maioría dos maiores foron capaces de vencer o virus e hoxe se atopan nunha situación, desde o punto de vista epidemiolóxica, normal, sin infección por coronavirus. Decíamos, como digo, que hai unhas semanas que Galicia se atopaba nunha situación sólida e agora temos que dicir que esta posición sólida está reforzada cos datos que de forma continuada vamos observando, co número de test que de forma continuada estamos facendo. Estamos finalizando prácticamente xa o test masivo a todo o personal do Servicio Galego de Saúde, máis o persoal de contratacións e de contratas de empresas que traballan nos hospitais e nos centros de saúde. Por tanto, estamos nunha situación que invita a un optimismo moderado e a un optimismo responsable de que Galicia vai a ser capaz de superar a pandemia cunhos datos de mortalidade, de morbilidade, cunhos datos de letalidade
pois moito mellor que a media das comunidades autónomas e estando sempre situada na franxa alta de resultados asistenciais dentro de estos meses luctuosos que vivimos en España e tamén na boa parte de Occidente e de América. A evolución da pandemia, insisto, sigue sendo claramente descendente. Estamos con menos de 8, 9 contaxios diarios, entre 2.700.000 habitantes. Ao longo da fase 0 tiñamos 16 casos positivos, confirmados con PCR, e agora estamos máis ou menos na metade. A pesar da desescalada da fase 1, que prácticamente está finalizando o domingo, a pesar de todo isto, de que xa podemos salir á calle con franxas horarias, podemos acudir ás terrazas, podemos socializar moito máis a nosa vida familiar, comunitaria, o certo é que estamos na metade de novos casos de contagio que cando estábamos confinados o 100% nas nosas vivendas, nos nosos lugares. A situación, como digo, é moi favorable, unha porcentaxe de positivos inferior a 3 por 100.000. Exactamente na maioría das provincias estamos en menos de un caso por 100.000 habitantes. Isto, sin dúbida, é o que esperábamos conquerir desde fai semanas e, por fin, xa forma parte do noso logro colectivo como sociedade. E, unha vez máis, para finalizar esta parte, reitero o agradecemento nunca suficientemente expresado ao persoal sanitario, a todo, o personal non sanitario que traballa nas institucións sanitarias e, por suposto, tamén a todo o persoal dos servizos sociais e da discapacidade. Por iso, o Consello da Xunta, igual que o resto de consellos que vimos celebrando nas últimas semanas, se focaliza na recuperación económica e social post-COVID. Temos que facilitar liquidez, solvencia e reactivación económica. Medidas de flexibilización na adxudicación de solo empresarial. Medidas de reactivación no ámbito da licitación na rehabilitación de vivendas. Medidas de facilitar a adquisición de electrodomésticos línea blanca e tamén de instalacións para disminuir o consumo eléctrico nas casas dos cidadáns. Medidas e rebaixas para as taxas universitarias para o próximo curso e conxelación durante 10 anos consecutivos das taxas de graos universitarios, sendo Galicia a comunidade autónoma máis asequible para facer estudios universitarios de España xunto con Canarias. Estamos, por conseguinte, axudando tamén a venda de solo industrial e, en definitiva, o Consello da Xunta se focaliza en reactivar a economía, axudar os concellos desde o punto de vista das políticas sociais polos gastos adicionais que tiveron durante estas últimas semanas e, por último, tamén xa facemos pública e estudiamos as novidades do Pladiga, do Plan contra os lumes forestais para o ano 2020. Este Pladiga que está adaptado ás restriccións de coronavirus, Pladiga que supón un reforzo de medios aéreos, tanto de avións como de drons, en definitiva, un Consello de Reactivación Económica e Social. Empezamos falando de universidades. 32 convenios de colaboración foi o que asinamos coas 3 universidades no último semestre. Eso ascendeu a 3,3 millóns de euros, un 72% por riba dos convenios do semestre anterior. Adicamos convenios coas universidades para apoio, mantenimento e reforma de adaptación de infraestructuras científico-tecnolóxicas, tamén para financiamento de investigación, para apoio a ceos sociais, culturais, deportivas das universidades, así como para inserción laboral e para a implantación do sistema docente. Segundo cuestión, en relación coas universidades, por 10º ano consecutivo, conxelamos as taxas universitarias para os graos universitarios das 3 universidades de Galicia. E tamén adoptamos a decisión de baixar os prezos públicos das primeiras matrículas de másters non habilitantes, baixalos ao 50%. Por tanto, o próximo curso, tanto en máster habilitante como en máster non habilitante, como en matrícula de grao, Galicia será a comunidade autónoma máis asequible, como ven sendo na última década.
Así, nos másters non habilitantes pasamos de unha taxa de 26,4 euros crédito, que é o que viñamos cobrando, a 11,8 euros crédito, o cual significa unha baixada do 60%. O número de persoas que cursan estes másters é do 7% do sistema. O aforro por estudante son 1.150 euros por curso. Considerando que hai másters non habilitantes de 2 anos, o aforro serían uns 2.250 euros por curso e máster non habilitante. A segunda decisión, como lles decía, mantemos a conxelación das matrículas de grao o mesmo prezo que tiñamos no ano 2009. O 90% dos estudantes universitarios son os que se matriculan nos graos, o resto en másters, e o aforro medio por alumno está en 308 euros se nos comparamos coa media de taxas por comunidades autónomas. Por lo tanto, considerando que son 4 anos o grao con carácter xeral, estamos cun aforro por alumno de 1.232 euros. E, por último, nos máster habilitantes tamén conxelamos, hai un aforro de 11 euros de crédito por alumno de media, e iso supón un aforro por máster habilitante de uns 1.200 euros por alumno. En definitiva, Galicia é a única comunidade autónoma que leva conxelado o prezo da matrícula para o grau universitario na última década. E agora Galicia tamén é a comunidade autónoma xunto con Canarias cos prezos máis contidos, máis baixos, para cursar non só o máster habilitante, senón tamén o máster non habilitante. Isto supón un aforro para o próximo ano para as familias galegas de uns 21 millóns de euros. Considerando que este aforro se ven reproducindo ano a ano, os aforros das familias galegas para que os seus fillos e fillas puderan cursar estudios universitarios en Galicia ascende a máis de 200 millóns de euros, aforro familiar, na última década, que é xustamente cando empezamos a adoptar a conxelación das taxas universitarias. Axudas para adquisición de línea blanca, electrodomésticos e aparellos de domótica. Se trata de axudar a 9.000 familias que aforrarán uns 277.000 euros cada ano tan só na factura eléctrica. É un programa que vai a mobilizar 5,6 millóns de euros, financiado por 1,75 millóns de diñeiro público. Isto suporá un aforro enerxético de 2.090 megavatios hora, unha reducción de emisións de CO2 equivalente á acción de 31.000 árbores e unha creación e mantenimento de emprego que ciframos en 76 empregos. Renovación de electrodomésticos. Para mercar un frigorífico, un conxelador, unha lavadora, un lavalouzas, unha encimera de inducción, sempre que teñan etiqueta e clasificación AAA, haberá descontos de ata o 25% do prezo para os consumidores normais, de rentas normais, do 50% para consumidores vulnerables e do 75% do custe para os consumidores máis vulnerables. Para os consumidores máis severos se pode conseguir un aforro entre 100 e 450 euros por compra de un electrodoméstico. Combinada axuda de electrodoméstico por domótica para os consumidores máis vulnerables se pode chegar a 900 euros de aforro. Programa de domótica. Programa de domótica e monitorización térmica da vivenda e monitorización eléctrica da vivenda. Se trata de mercar sensores de humidade, de temperatura, de radón, termostatos, comunicalo cun equipo centralizado, así como medidores de consumo, racionalizadores de potencia, programación de incendios, en definitiva, todo un sistema robotizado para disminuir os custes e o consumo enerxético, tanto eléctrico como térmico nas vivendas en Galicia. As axudas máximas serán de 500 euros por equipo domótico. En definitiva, cada beneficiario poderá ter unha axuda para a adquisición de electrodomésticos
e para a adquisición de equipamento domótico, tan só nunha vivenda, e compre destacar que os consumidores vulnerables terán absoluta prioridade. Por lo tanto, estos 1.750.000 euros o poñemos a disposición dos consumidores máis vulnerables, dos consumidores vulnerables e do resto dos consumidores por este orde. O prazo de presentación de solicitudes comeza o 1 de xullo para electrodomésticos e o 2 de xullo para equipamento domótico e finaliza o 30 de setembro ou antes se agotara o crédito. Estamos, por lo tanto, apoyando as familias galegas. En este momento hai 2.600 familias que teñen un bono eléctrico. Pois ben, a todas estas familias facilitamos a compra dos electrodomésticos e dos sistemas domóticos, así como o conxunto dos cidadáns de Galicia. O número de consumidores vulnerables ascende a 87.000, dos cuales 45.000 son consumidores moi vulnerables. Pero, insisto, no caso de que haxa crédito, agotadas as solicitudes de consumidores vulnerables ou moi vulnerables, poderá afectar a calquer tipo de cidadán, de familia ou de vivenda na comunidade autónoma. Hoxe tamén garantimos a continuidade da convocatoria das axudas extraordinarias ao emigrante retornado. Como saben, se abriu o plazo 17 de marzo, remata o 31 de agosto. Vamos a poñer uns 2 millóns de euros para axudar as persoas que empezaron a vivir en Galicia nos últimos 2 anos provinte de outros países e que agora se ven especialmente afectadas pola crise do COVID-19. Faremos un complemento de 1.000 euros ás familias que teñen ata 2 fillos e de 1.500 euros por terceiro fillo e sucesivos. Vamos a axudar tamén, por suposto, as familias retornadas que confiaron en Galicia como un bo lugar para vivir. Paquete en materia de vivenda que levamos continuado de forma constante nos últimos consellos da Xunta e tamén de reactivación de solo industrial. No que se refire a vivenda, reactivamos investimentos e licitacións por un importe de 6,2 millóns de euros. En primeiro lugar, nos permite adxudicar a rehabilitación de 8 vivendas en Cercedo Cotobade e tamén a urbanización de ampliación de San Paio de Navia na fase 1, 2 e 3 en Vigo, que temos como obxectivo construir varios miles de vivendas de promoción pública e de incentivación pública na cidade olívica. Tamén vamos a continuar a tramitación de expedientes para a licitación de 24 vivendas de promoción pública en Santiago, de 9 vivendas en Mugardos e rehabilitación do antigo hospital de San Miguel no barrio da Tinería en Lugo. Con estos 6,2 millóns de euros activamos, pois, investimento en materia de vivenda en Vigo, en Lugo, en Santiago, en Mugardos e en Cercedo Cotobade. Segundo asunto, materia de reactivación. Hoxe poñemos a disposición 1,5 millón de euros para adquirir bens inmobles nos cascos históricos de Coruña, Mondoñedo e Ribadavia. Mondoñedo foi a primeira urbe de Galicia que se declarou área rexurbe e no caso da Coruña e Ribadavia están traballando co mesmo obxectivo para declararse en vila rexurbe e en este caso no Concello coruñés se ven de presentar esta mesma semana ante o Instituto de Vivendo Solo a súa solicitude para obter a referida declaración. Este 1,5 millón de euros o vamos a destinar a mercar no barrio da Pescadería inmobles por un valor de 1 millón de euros. A mercar no barrio, no casco histórico de Mondoñedo, 300.000 euros para adquisición de inmobles e posterior rehabilitación e no barrio, no casco histórico de Ribadavia, por importe de 200.000 euros mercaremos vivendas que estén en ruína ou semirruína, mellor dito, edificios. Isto vai a supoñer a compra de 25 edificios. Nos vai dar unha media de 50 vivendas e un investimento total entre compra e rehabilitación de 8 millóns de euros. Na Coruña, en Mondoñedo e en Ribadavia. Como saben, levamos comprando inmobles. No ano 18 empezamos comprando 26 inmobles en Ferrol, Betanzos, Lugo e Ourense. E no ano 19 compramos 11 edificios en Betanzos, Ferrol, Ribadavia e Tui. Seguimos agora en Mondoñedo, Ribadavia e a Coruña. Terceiro acordo en materia de reactivación económica no ámbito industrial. Vamos a disminuir os prezos da venda de parcelas industriais e, sobre todo, facilitar o prazo aplazado
tanto adquisición a través de dereito de superficie como adquisición a materia de compra-venta. Tanto para as novas empresas que compran parcelas como para aquelas empresas que xa compraron e se viron afectadas polo COVID-19. Se trata, insisto, de buscar facilitar a reactivación económica. No caso de parcelas xa adxudicadas en dereito de superficie, carencia de 12 meses no pagamento do canon en dereito de superficie. Esta é a decisión. No caso de parcelas que se adxudiquen nos 12 meses posteriores á finalización do estado de alarma, as empresas adquirentes de solo, tanto en dereito de superficie como en compra-venda, tamén terán bonificacións. No caso de vivenda que compren no próximo ano, de industrias que compren no próximo ano, empresas, os prazos actuais do período de carencia pasan de 1 ano a 3 anos nos canons de dereito de superficie, cun desconto do 40% do pagado como canon, que pasa de ser os 10 primeiros anos aos 12 primeiros anos. E no caso de réximen de compra-venda, pois en vez de pagar nun prazo de 30 días, se poderá pagar nun prazo de 6 meses. Páxina sanitaria, seguimos mercando e autorizando tramitacións de emerxencia, neste caso, casi algo máis de 700.000 euros para comprar 73 monitores de parámetros fisiolóxicos avanzados, 9 para o Hospital Universitario de Ourense, 24 para o Hospital Arquitecto Marcide, 15 para o Hospital Universitario da Coruña, 15 para o Hospital Clínico de Santiago e 10 para o Hospital de Conxo. E tamén mercamos 20 postos de cabeceiros completos para unidade de rehabilitación post-anestésica no Complexo Universitario Hospitalario de Ourense. Somos conscientes do esforzo que fixeron todas as administracións públicas, por suposto as autonómicas que son as responsables da asistencia sanitaria e tamén os concellos que son corresponsables da asistencia no ámbito dos servizos sociais. A Lei de Servizos Sociais se encarga aos concellos de Galicia da detención precoz de situacións de risco de grupos de población vulnerables e a xestión do servicio de axuda no fogar, entre outras. Recibimos ata o momento 17 millóns de euros en materia de políticas sociais do Goberno Central e o 50% o distribuímos aos concellos e o resto, o 50%, o mantemos dentro do presuposto da Comunidade Autónoma. Hoxe lle toca o turno aos concellos. Como saben, xa fai algunhas semanas adoptamos a decisión de trasladar aos concellos 6 millóns de euros para financiar 1.400 fogares con axuda extraordinaria, o que se chama axuda no fogar. En Galicia, neste momento, antes da pandemia, había 24.600 fogares con axuda no fogar, e neste momento estamos en 26.000. A través de esta axuda, 6 millóns de euros os transferimos aos concellos que cofinancian este servizo. E hoxe transferimos 2,8 millóns de euros aos concellos de Galicia para financiar a atención a persoas sin fogar no ámbito dos espazos de alonxamento extraordinarios que se habilitaron por parte dos concellos durante a crise, así como o reforzo de personal para atender as persoas en fogar e os gastos derivados da cobertura das súas necesidades básicas. En segundo lugar, reforzo financeiro para as axudas municipais de emerxencia social, 1 millón de euros. Contribuímos ás axudas que os concellos dan aos veciños máis necesitados e outros 600.000 euros para bolsas de comedor para os alumnos das escolas infantís municipais, do mesmo xeito que tamén financiamos as bolsas de comedor para os alumnos das escolas infantís de titularidade da Comunidade Autónoma que teñen unha renta media. En definitiva, o 50% do diñeiro que recibiu Galicia nestos 17 primeiros millóns de políticas sociais se transfiren aos concellos. O criterio de distribución son os comúnmente admitidos e os que están regulados no decreto de servizos sociais comunitarios que regula cales son os compromisos e os porcentaxes de financiamento. Novo asunto e último. Plan de Prevención de Defensa contra lumes forestais de Galicia. O Consello de Medio Rural acaba de informar ao Consello da Xunta de novidades para o próximo ano. Perdón, para o próximo ano non, sino para esta tempada 2020. Remitimos o Pladiga ao Consello Forestal de Galicia e o aprobaremos no Consello, esperemos, neste mesmo mes de maio.
Cales son as novedades? En primeiro lugar, os protocolos necesarios para poder traballar con maior seguridade no contexto da pandemia na que vamos a seguir vivindo durante varios meses ou semestres, na mentras non haxa un tratamento definitivo ou unha vacina preventiva. Se pon en valor, insisto, e quero aproveitar unha vez máis, o traballo voluntario dos bombeiros forestais e dos axentes ambientais que levaron a desinfección de 6.000 edificios. Centros de saúde, residencias, centros de discapacidade. Isto fixérono en 200 concellos de menos de 5.000 habitantes. Segunda novedade, implementación dun completo e detallado plan de prevención. Recordarán que o 8 de maio aprobamos un plan de 30,5 millóns de euros, donde estamos limpando xa dende o 18 de maio 46.000 hectáreas en 5.800 kilómetros de pistas e estradas, repoñendo e construindo 121 novos puntos de auga para totalizar e manter máis de 3.200 puntos de auga existentes na comunidade autónoma. Tamén recollemos traballos silvícolas preventivos, mellora de infraestructuras de defensa, intervencións de mellora de xestión forestal e das súas producións. Empezamos o 18 de maio, este traballo vai a continuar ata o 13 de xullo, se as condicións climatolóxicas o permiten. Terceira novedade, medios aéreos. Incrementamos 2 avións máis. Por tanto, teremos 28 avións entre avións e helicópteros. 28 medios aéreos, Xunta de Galicia 17, Goberno Central 11. Total, 28 medios aéreos que vimos a incrementar con 2 avións da Xunta de Galicia nesta tempada. Dispositivo humano. Seguiremos coas 7.000 personas que están traballando para manter a seguridade das nosas casas, das nosas vidas e tamén para manter o equilibrio medioambiental e a riqueza forestal instalada en Galicia. Terán a disposición estas 7.000 personas 360 motobombas. Acabamos de adquirir 11 motobombas novas, vamos a ceder aos concellos 5 motobombas máis e o despregue de persoal de terra se reforzará cunha permanencia de un mes para todo o personal fixo discontinuo. Empezamos ata o ano 2017, este personal fixo discontinuo tiña contratos de 3 meses, no ano 18 e 19 os subimos a 5 meses e este ano 2020 os subimos a 6 meses. Eso significa que máis de 1.000 personas terán un contrato de 6 meses de temporalidade e será a primeira vez que durante medio ano estarán contratados os fixos discontinuos. Por quinta novedade, as melloras tecnolóxicas. No centro de mandos teremos capacidade de visualizar imaxes vía satélite, compartición de pantalla entre varios usuarios e tamén implementación de formas ou siluetas profesionais de evolución do lume. No que se refire ás tablets que están a disposición dos profesionais de extinción dos lumes, esas tablets terán datos cartográficos actualizados, localización de GPS, de recursos asignados, rutas de acceso seguidas polos primeiros recursos en chegar, información de evolución do lume, fotografía xeorreferenciada, capacidades de dicción, información dos puntos de auga, sobre todo cando se desplazan brigadas de un lugar a outro, de un distrito a outro que non coñecen con exactitude onde están ubicados esos puntos de auga e que son determinantes para poder actuar con maior celeridade e maior seguridade. E por último, a sexta novedade se refire ás parroquias de alta actividade incendiaria. Despois de tutelar e monitorizar as parroquias de alta actividade incendiaria, decidimos disminuílas nun 60%. Pasan de 71 a parroquia de alta actividade incendiaria ata os últimos anos a 28 este ano. Estos son os datos técnicos que nos ofrecen esta decisión de disminuir as parroquias de alta actividade incendiaria, que son donde se concentra o maior número de lumes cada ano. En fin, cada vez hai máis compromiso social, cada vez hai máis denuncia de actitudes sospeitosas e conductas medioambientais delictivas e podemos ir disminuindo o número de parroquias de preocupación máxima. En definitiva, para decirles a modo de conclusión, seguimos recuperando a normalidade, adaptando a novedade na que estamos vivindo, adaptándonos pouco a pouco. Vamos a seguir continuando medidas
A Comisión de Expertos da Xunta de Galicia desde o punto de vista da economía xa plantexou distintos propostas de liquidez, propostas de solvencia, propostas de recursos humanos. Está traballando a petición do Goberno de Galicia nunha proposta dun plan de reactivación social e económica. O Consello da Xunta leva adoptado medidas sociais, acabo de referir unha delas, pero o Consello da Xunta tamén acaba de tomar decisións económicas dende o primeiro instante. Fomos a primeira comunidade autónoma en activar os expedientes de contratos de obra, os expedientes de subvencións e os expedientes de servizos. Somos unha das dúas comunidades autónomas que está facilitando anticipos a ese millón de familias no conxunto de España que aínda non percibiu o ERTE, anticipos de 750 euros ao mes durante 2 meses sin coste para as familias, asumindo o aval a Xunta de Galicia en colaboración coas entidades financeiras, e tamén puxemos a disposición 250 millóns de euros de créditos para autónomos e pequenas e medianas empresas. Non obstante, temos que seguir traballando con medidas no ámbito social, no ámbito económico e no ámbito laboral que iremos desgranando unha vez que o Comité de Expertos nos sinale cal é as súas recomendacións e o Goberno as estude, as modifique ou as acepte con algunhas alegacións ou as acepte sin alegacións por considerar que se poden executar sin ningún problema. E insisto, sigámonos cuidando para ter estos bons resultados e o sentidiño que este sentido común que temos todos os galegos poñámoslo en práctica todos os días, porque isto está indo moito mellor do que inicialmente tiñamos previsto e a evolución da pandemia en Galicia neste momento é unha evolución que supón albergar grandes esperanzas de ir mellorando de forma continuada e espero e desexo que esta mellora se consolide nas próximas semanas. Moitísimas gracias e quedo a disposición de todos vostedes. Buenos días. La región pregunta con respecto a la evolución de la desescalada en Galicia, ¿cómo valora la situación en la comunidad, las cifras que avalan el avance de fase y la orden que contempla la normalidad horaria en núcleos de hasta 10.000 habitantes? Non somos optimistas en relación coa fase 2, entendemos desde o punto de vista epidemiolóxico, sanitario, de ocupación de UCI, de ocupación de cama hospitalaria, de porcentaxe de novos contagios, de testeo mayoritario a todas as persoas que traballan nos ámbitos sanitarios, de testeo completo a todas as residentes da terceira idade e discapacidade e de traballadores que cumplimos os trámites, cumplimos os requisitos, polo menos os requisitos coñecidos. E, por lo tanto, estou absolutamente convencido de que Galicia vai a pasar a fase 2. En relación coa orden que publica hoxe o BOE, sobre a posibilidade de utilizar os mesmos criterios para os lugares e concellos de 5.000 habitantes para os de 10.000 habitantes, tanto lugares como concellos, pois é unha orden que publica hoxe o BOE, pero ten moi pouco percorrido, toda vez que se aplica só a fase 0 e a fase 1. Eu espero que Galicia este na fase 2 o próximo lunes. Por lo tanto, esta orden haberá que reinterpretala. Por eso, ás veces, nos sorprende esta confusión que se produce por parte do mando único. Sacar unha orde un día como hoxe venres para a fase 0 e a fase 1, cando xa hoxe venres nos van a dicir que comunidades autónomas pasan a fase 2, pois é algo un pouco sorprendente. En todo caso, nos vamos para mañá e para pasado, sábado e domingo, que aínda estaremos en fase 1, vamos a decir que lugares en Galicia teñen menos de 10.000 habitantes para que podan sair sin ningún tipo de franxa horaria e podan facer unha vida moito máis en liberdade, con dereitos individuais menos restringidos que os que veñen sendo sometidos neste momento a maioría dos ciudadanos de Galicia. A fase 2 nos vémola absolutamente factible. Estamos falando de un contagio por 100.000 habitantes, salvo en algunha zona que podemos estar en 1,7 por 100.000 habitantes, cando o umbral é 3 contagios por 100.000 habitantes. Galicia está por debaixo da metade. Por tanto, entendemos que nos corresponde pasar a esa fase 2 que entendo que o Goberno anunciará de forma breve. El diario.es, en ese sentido, avanza a decisión do Goberno de permitir o pase de Galicia a fase 2 e pregunta como o valora.
Non entendín... El diario.es dice que o Goberno que sí que avala esa fase 2 de Galicia e pregunta como valora esta decisión. Pois a valoramos co lóxico ledicia, porque entendíamos, dende o principio, que somos tributarios da fase 2 e, polo tanto, coincide o Goberno central coa proposta epidemiolóxica que fixo a Xunta de Galicia xa o pasado luns. O pasado luns nos entrábamos xa claramente en fase 2, por criterios de protocolos nacionais tardamos unha semana en que se autorice ata o próximo luns e, por lo tanto, o valoramos positivamente. Sería bo que as alegacións que fixemos de mobilidade sexan alegacións que se teñan en conta. Sería bo que se poda visitar en primer lugar, que houbera unha mobilidade en toda a comunidade autónoma. Non somos optimistas, lamentablemente, pero entendemos que non hai ningún criterio sanitario que impida que Galicia poda ter unha comunicación entre as cidades. Todo parece indicar que isto non vai a ser aceptado polo Goberno central, pero propuxemos algunhas fórmulas que poden mitigar esta limitación que non compartimos. Por exemplo, que se pode ir a visitar a familiares maiores a outras provincias distintas, un pai, unha nai, un avó, unha avoa, que se poda nas franxas limítrofes dos municipios colindantes entre provincias que haxa trasvase de persoas de familias, por exemplo, que se poda pernoctar nunha residencia, nunha segunda residencia, que se poda ir a segunda residencia e pernoctar, porque eso dá tranquilidade e non son trasiegos excesivos, dado que se trata de pernoctar nesa segunda residencia, aínda que este en outra provincia. Por exemplo, que se amplíen as franxas horarias para os nenos e as familias, que as familias podan sair á rúa cos nenos de forma conxunta, tanto os dous proxenitores e os seus fillos ou fillas. En definitiva, hai unha serie de cuestións que propuxemos que non sei todavía se son aceptadas ou son desbotadas total ou parcialmente. Precisamente a ABC preguntaba se ten algunha novidade sobre a petición de mobilidade por todo o territorio galego. No, eu non a teño. Solamente o conselleiro de Sanidade me trasladou que o Goberno de momento non nos autoriza a transferencia entre provincias, pero non sei se isto pode mudar de aquí ao luns. Eu, dende logo, na conferencia de presidentes vou volver a plantexalo, porque se está aplicando un protocolo prácticamente idéntico en todos os lugares de España, e iso non ten sentido. España ten comunidades autónomas para que as comunidades autónomas sexamos responsables e propoñamos criterios metodolóxicamente correctos e, desde o punto de vista epidemiolóxico, sólidos. E entendo que, do mesmo xeito que unha persona de Pontevedra para ir a Tui tarda máis tempo que en chegar probablemente a Padrón, ou que unha persona de Lugo tarde menos tempo en chegar a Coruña que en chegar a Ferreira de Pantón, ou a última aldea antes de entrar no concello de Nogueira de Ramuín. Por tanto, non entendo a que se debe estas limitacións administrativas que non sanitarias. E o problema aquí é sanitario, non é administrativo. A provincia, volvo a reiterar, non é a demarcación correcta para unha crise sanitaria. Esa é a postura da Xunta de Galicia dende o principio, e estou convencido que cada vez se escenifica e se clarifica máis que os epidemiólogos do Sergas teñen razón. Tamén sobre a desescalada de Europa Press pregunta se decidiu a Xunta se abrirán as escolas infantís de 0 a 3 anos cando vai tomar unha decisión. Nos vamos a ter unha reunión, creo que o luns, a Consellería de Política Social, cos directores das escolas infantís, e de esa reunión entre luns e martes tomaremos decisións. Non podemos abrilas, en todo caso, mentras non estemos en fase 2. Por tanto, digamos que non había ninguna posibilidad real de abrir. É certo que hai unha discusión doctrinal, unha discusión técnica entre as distintas escolas de pediatría. Eso é algo que temos contrastado. A Sociedade Española de Pediatría considera que o máis prudente non abrilas, sin embargo, a maioría dos pediatras que traballan en Galicia consideran que é factible a abrilas. Bueno, é evidente que non estamos ante unha situación clara, senón que temos unha situación con claroscuros. Vamos a escoitar os directores
das escolas infantís e tomaremos unha decisión a próxima semana. Antena 3, ¿qué consecuencias cree que puede tener el acuerdo firmado por el Gobierno con Bildu sobre la derogación de la reforma laboral con el estado de alarma en vigor? Bueno, es evidente que lo que hemos visto en el día de ayer y antes de ayer por la noche es algo que a todos nos produjo no solamente sorpresa, sino bastante pesar por vivir en un país como España, que no se merece este tipo de tejemanejes y este tipo de frivolidades que son tan importantes y mucho más en este momento. Lo primero que tengo que decirles es que la inmensa mayoría de los gallegos nunca firmaríamos nada con Bildu. Nosotros no le debemos nada a Bildu y, por consiguiente, la inmensa mayoría de los gallegos no podemos aceptar un pacto con Bildu que afecte a Galicia, que afecte a nuestras empresas, a nuestros trabajadores, que afecte a nuestras familias. En segundo lugar, yo creo que el Gobierno batió un récord el pasado miércoles de contradicciones en 24 horas. Primero, porque engañó al BNG cuando les dijo que les iba a dar la movilidad entre provincias, cosa que parece ser que esto no fue así. Engañó al PNV, engañó a Ciudadanos, engañó al propio Bildu, que firmó una cosa y después dijo la contraria, y se engañaron dentro del propio Gobierno, porque una parte del Gobierno dice que la reforma laboral no se va a derogar y otra parte del Gobierno dice que se derogará y de forma íntegra. En tercer lugar, cabe preguntarse, ¿realmente alguien se toma en serio la propuesta del Gobierno de reeditar unos pactos similares a los pactos de la Moncloa, cuando ya está pactando con Bildu dinamitar cualquier posibilidad de pacto? ¿Realmente alguien se toma en serio el diálogo social del Gobierno cuando unilateralmente ese Gobierno, sin sindicatos y sin patronal, adopta decisiones con un partido residual como es Bildu? Y, por último, y lo más preocupante, si cabe, es que en un momento de tanta incertidumbre económica, social, laboral, empresarial, no podemos sumar todavía más incertidumbre. Y, lamentablemente, este tipo de improvisaciones solo genera desconfianza. Y en este momento España es un país que genera desconfianza en la Unión Europea. Y hay que reconocer que esa desconfianza tiene motivos. Esa desconfianza de nuestros socios europeos está motivada por decisiones como las que acabo de referir, como ese disparate de firmar con un partido disparatado como Bildu sobre haciendas, patrimonios, vidas y empleos de 47 millones de españoles. Por tanto, quiero decirles que en el momento en el que España va a pedir más dinero que nunca a las instituciones europeas, a las entidades financieras, más dinero que nunca en deuda pública, generar el escenario de menor seguridad y solvencia que nunca, pactando con un partido residual como Bildu la derogación íntegra de la reforma laboral, esto no se le ocurre a ningún político en su sano juicio. Y lamentablemente estamos viendo que esto no es que no se le ocurra a un político, sino que es que se le ocurre al Gobierno de España. Comprenderá el grado de incertidumbre y de tristeza que provoca este tipo de políticas. Respecto al acuerdo PSOE-Bildu, Alerta Digital pregunta si la actitud de Ciudadanos se ha quedado como compuesta y sin novio y si ha hablado esta cuestión con los líderes gallegos de los distintos partidos. Y, por otra parte, si tiene alguna explicación a los 16 millones de euros dados por el Gobierno central a las televisiones. Yo creo que sobre la pregunta de las televisiones ya lo habíamos comentado anteriormente. Yo creo que hay muchas empresas con dificultades y probablemente la mayoría de las empresas en España se están preguntando por qué hay algunas, pocas, muy pocas, que tienen una inyección directa y por qué hay otras que no. Y por qué hay medios de comunicación como la prensa escrita o las radios que no tienen esas ayudas y, sin embargo, otras sí las tienen. Y esto, cuando menos, es discriminatorio. Sobre el pacto del Partido Socialista con Bildu a espaldas de Ciudadanos, pues pero lo ha hecho a espaldas de todos. Lo ha hecho a espaldas del PNV, con el PNV pactaba una cosa y con Bildu pactaba la contraria. Con Ciudadanos le comprometía una cosa y a Esquerra Republicana de Cataluña le comprometía la contraria.
y ninguno, ni Bildu, ni Ciudadanos, ni Esquerra Republicana de Cataluña, ni el PNV, ni el BNG sabían lo que se pactaban individualmente con cada uno de ellos. Y lo que se pactaba además eran cosas contradictorias. Y al final lo que estamos acreditando es que el Gobierno de España no es fiable. Y cuando no te fías del Gobierno, eso produce, lógicamente, un clima de desconfianza generalizada en la sociedad española. Y además, cuando la sociedad española vive una de sus crisis, no solamente sanitarias, sino económicas y sociales más graves de los 40 años de democracia, es, digamos, el peor escenario en el que podemos trabajar. Público.es pregunta como valora as declaracións do Comité Intercentros da CRTVG que denuncian medios públicos manipulados en Galicia polos intereses do seu partido cara ás eleccións e que non ofrecen información plural durante a pandemia. Creo que esta cuestión tamén foi preguntada en outras ocasións e a resposta creo que ten que ser a mesma. E a resposta é que eu creo na profesionalidade dos profesionais, valga a redundancia, da CRTVG. E eu creo porque o máis importante que se pode medir a un medio de comunicación é a súa audiencia. E cando a maioría dos galegos informan a través de estos medios de televisión e de radio, acreditan que a maioría dos galegos consideran que esa información é unha información veraz. Sobre o que ocorre noutras televisións públicas e as manifestacións dos profesionais de outras televisións públicas estatais, creo que non é necesario que me remita aos comentarios porque acabamos de ver roldas de prensa de presentadores de televisión española falando sobre o que ocorre na casa da televisión. E o que ocorre no Consello de Administración da Compañía Radio Televisión Española é público e notorio. E é que se incumpliu a lei para cambiar o Consello de Radio e Televisión a través de unha norma expeditiva no Congreso dos Deputados, donde nese Consello de Administración o número de persoas mayoritarias son as que propuxo un aliado ou coaligado no Goberno de España. Aquí o Consello de Administración está concretado e composto do mesmo xeito que estuvo concretado e composto de acordo coa lei dende fai anos. Por tanto, ese tipo de cuestións en Galicia non se están a facer e eu, mentre sexa presidente, intentarei que non ocorran. Nos diario, a Xunta ten intervidas as residencias do Grupo Domus Bui en Barreiro e Aldán, así como a residencia Nosa Señora de Fátima no Barco. Asumirá a Xunta os gastos derivados da intervención ou serán as empresas titulares das residencias que fagan fronte aos gastos? Non lle podo contestar eso con exactitude porque non sei exactamente como se imputan os costes. O que si lle digo é que nós non vamos a asumir os costes das residencias privadas, porque non son nosas. Aqueles costes adicionais nos que incurrimos na intervención de residencias privadas, entendo que haberá que sentarse a ver como se liquidan, porque hai costes que entendemos que non son responsabilidade da Xunta de Galicia, senón que son costes que eran obrigatorios por parte desas residencias privadas executalos e financialos. Pero neste momento o detalle e a orden de como se computan esos costes e como se dividen non os teño. La Voz de Galicia, cantas persoas ten os Sergas adicadas a rastrexar persoas que estiveron en contacto cos infectados? Ten capacidade para identificar esa rede de xeito inmediato? Pois a verdade é que non o sei con exactitude. Eu creo que eran 20 personas que probablemente podían chegar ante un máximo de 40, pero neste momento non teño ese dato con exactitude. Nós o que intentamos, de acordo coa Lei de Protección de Datos, pois traballar para detectar contagios ou posibles contagios e para evitar esos contagios. O que estamos intentando é que as persoas que resultan cun test PCR positivo, preguntarlles cales son as súas persoas de contacto nas últimas semanas, poñernos de acordo en contacto con esas persoas e valorar cales son os seus síntomas e, no seu caso, testar a esas persoas e inmediatamente propoñeles un confinamento ou unha cuarentena de 14 días. O que estamos facendo é incentivar a actividade preventiva no ámbito do COVID por entender que esas son as guías que rixen nos mellores países do mundo e por entender, ademais, que dentro dos protocolos que mide o Ministerio de Sanidade é xustamente as capacidades de cada servicio de saúde de detectar a posibles persoas que tiveron algún contacto con persoas positivas en COVID a través de PCR.
Hai varias preguntas sobre eleccións. El diario.es pregunta se cree que aceptar máis dun debate televisado sería desexable nunha campaña na que os mítines multitudinarios parece que non se van poder celebrar. Pois mire, quero dicirlles que non lle dediquei un minuto aos temas de campaña electoral, entre outras cousas porque teño bastantes cousas que facer e é a miña obriga facelas mentras sexa presidente da Comunidade Autónoma. Creo que os equipos de campaña sempre aceptaron debate nos medios públicos da CRTVG, vamos a seguir admitindo ese debate na CRTVG. O resto de cuestións, a verdade é que descoñezo nin cales son as propostas e moito menos cales son as respostas. Si é que hai propostas, porque hai distintas propostas de distintos grupos que despois non coinciden entre sí e se critican entre sí mesmo a proposta que fai un e unha contraproposta que fai outro. Pero, insisto, neste momento a miña axenda non está nas eleccións autonómicas, senón que está, lóxicamente, na pandemia e nos seus efectos económicos e sociales. No eido electoral, Europa Press pregunta se chamará vostede ao resto de dirixentes de partidos para acortar a campaña unha semana. Pois iso está encima da mesa. Nas últimas eleccións xerais que se repetiron, o Partido Socialista propuxo acortar a campaña unha semana. Todas as forzas políticas o aceptaron. Si as forzas políticas queren acortar a campaña unha semana, dende logo o Partido Popular de Galicia, eu creo que debería de aceptar ese acordo, si é que o hai. Dá a sensación que hai forzas políticas que non querían eleccións e se molestan moito cando se dice que hai que recortar a campaña. Unha cousa un pouco contradictoria, non? Vin tamén que había forzas políticas que non querían que se fixeran as eleccións de acordo cos expertos sanitarios e antes de tomar esa decisión de convocar as eleccións xa tiñan spots pagados nos medios de comunicación de radio e de prensa. Bueno, estamos vivindo unha certa confusión, unha certa dúbidas do que realmente queren as forzas políticas. Pero nun momento de pandemia non é descabellado pensar que probablemente a situación sanitaria aconsella disminuir o número de días de campaña electoral, considerando que son 15 e considerando, por suposto, que calquera forza política en Galicia ten dereito a facer unha campaña electoral de 15 días porque é o que a lei orgánica de eleccións lle dá como dereito a unha formación política. Se hai un pacto, pois eu son partidario de que o Partido Popular de Galicia se sume ao pacto. Que non o hai, pois entón cada partido fará o que considere oportuno. Faro de Vigo, cando vai ter listo a Xunta o protocolo para garantizar a seguridade sanitaria o día da votación? Teñen xa propostas sobre a mesa? Vai protagonizar mítines en campaña só durante unha semana? Bueno, está ben un pouco fío da anterior, da semana ou os 15 días. No, esa última pregunta... Sí, no, a última era, creo que xa está respostada, era de se protagonizará mítines en campaña só durante unha semana ou se non hai acordo, se o fará durante os 15 días. Xa. Vamos a ver... O protocolo era... Sí, en relación co protocolo, a vicepresidencia da Xunta está traballando nun borrador de consideracións. Adicionalmente, non lle oculto que nós pedimos tamén que ese borrador sexa supervisado polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Con ese contexto, pois nos o remitiremos a nosa opinión á Xunta Electoral, que é a que ten que concretar os protocolos dos colexios electorais, os protocolos de facilitación do voto por correo. Hai un artigo na autorización do estado de alarma en España que dice claramente, Congreso dos Deputados, que dice que Correos facilitará todo aquilo que este dentro das súas capacidades para o voto por correo, igual que os fedatarios públicos, que deben de ir cada vez que se lle chama a unha residencia ou a un fogar con persoas enfermas con dificultades de mobilidade para poder outorgar un poder bastante gratuito en favor das persoas que queiran exercer en nome e representación do enfermo ou da persona con dificultades de mobilidade o seu voto a través de correos. En definitiva, todo este tipo de consideracións se están vendo. Hai tempo suficiente
estamos traballando para completar ese protocolo. E unha vez que teñamos o protocolo completo, pois o poñeremos a disposición da Xunta Electoral e, por suposto, dos medios de comunicación. Galicia Confidencial indica que hai emigrantes que critican que na súa convocatoria electoral non estivo en conta e denuncian dificultades para poder votar pola situación do COVID. Pode garantir que o 15% do censo electoral galego que está na emigración pode votar con totais garantías nestes comicios, cando a situación do COVID igual non está controlada en xullo nos seus países? E, por outra parte, indica que nos últimos días criticou o Goberno Central pola xestión da crise e agora que a Xunta volve a asumir as súas competencias, como valora as críticas de concellos, AMPAs ou sindicatos que denuncian improvisación ou inacción en asuntos como acceso a praias ou apertura de centros educativos? Sobre a primeira cuestión, o voto por correo dos residentes ausentes é, sin dúbida, unha competencia fora das competencias autonómicas. Non nos corresponde ás comunidades autónomas facilitar o voto por correo. O contrario, é unha cuestión que corresponde ao Instituto Nacional a Correos como empresa pública, fedataria nos temas de correos. Pode haber en algún país de orixen de voto algún problema epidemiolóxico. A pandemia é mundial, pode haber ese problema. Ese problema afecta a Galicia, afecta a Euskadi e afectará sempre que as eleccións xerais en España ou municipais, se haxa un problema sanitario ou un problema climatolóxico ou outros problemas de forza maior en determinados países. Eso é un risco que non se pode evitar. En relación coas competencias da Xunta, a Xunta sempre quiso exercer as súas competencias e non somos responsables dos nosos erros e dos nosos acertos. No ámbito das playas, a decisión de limitar os aforos é unha competencia do Goberno de España. E a competencia exclusiva en playas e areais é da Administración Municipal. Recibimos chamadas de varios municipios de como se pode controlar o aforo. E nós puxemos a disposición dos municipios un sistema, un aplicativo que é o que utilizamos nós para os parques naturais e para a playa Monumento de Ribadeo. Sin ningún ánimo de que este sexa o método e a metodoloxía para implementar. O contrario, simplemente para poñer unha ferramenta en riba da mesa. O 99,9% das praias non necesitarán este tipo de sistemas simplemente porque hai máis de 1.200 kilómetros de playa en Galicia e non van a necesitar para nada ningún tipo de limitación de aforo. Pode haber algunhas playas urbanas en algunhas cidades galegas ou en algunhas vilas galegas que pode haber límites de aforo. En ese caso, os municipios son quen para adoptar a decisión que consideren oportuna. Un, a través das policías locais. Outros, a través de parametrizar e parcelar as praias. Outros, a través de internet. Outros, a través de avisos na páxina web dos concellos. Hai multitude de variantes e de variedades. Dende logo, os galegos deben de saber que a inmensa maioría dos galegos non van a ter ningún problema polo aforo nas praias, porque o número de areais que temos en Galicia supera os 1.200 kilómetros. Por tanto, se alguén quere crear un problema, pois evidentemente a Xunta de Galicia non forma parte de ese problema. Nós, se nos piden axuda, axudamos. Se esa axuda non é correcta, pois que se teña por non proposta. E en relación coa educación, exactamente igual. Nós pensamos que neste momento a inmensa maioría das comunidades autónomas tamén o fixeron, se pode retomar para facilitar que a xente que acaba o curso e que titula o poda acabar e titular e non repetilo. Nos preocupa os alumnos, as alumnas de segundo bacharelato que van a facer a selectividade? Sí. Creemos que un reforzo no último mes ou nas últimas 4 semanas ou 3 semanas pode facilitarlle o acceso con éxito á selectividade? Sí, o facemos por eles. Por eles e polas súas familias. As persoas que acaban a FP de grado medio e grado superior o facemos por eles, para que acaben a FP de grado medio e medio superior e podan incorporarse ao mercado laboral. E agradecemos aos profesores que den clase durante as últimas 3-4 semanas a estes colectivos.
Por certo, a maioría das comunidades autónomas coinciden no diagnóstico. Considerando que non hai protocolos en España, porque non se quixo por parte do Goberno central, as comunidades autónomas temos que establecer protocolos. Hai protocolos para o menos e non hai protocolos para o máis. Significa, en consecuencia, que o tema de educación o Goberno central non o considera importante. Para nós sí é moi importante. E, por último, a presencia dos alumnos de segundo bacharelato e de último curso de grado medio e grado superior de FP é voluntaria. Por conseguinte, non podemos, penso eu, exercer as competencias de unha forma máis responsable. E iso é o que intentamos, executar as competencias da forma máis responsable posible. La región, ¿qué opinión le merece lo dicho esta mañana por el líder de Vox sobre la vigilancia que dice que necesita su gestión en Galicia? Bueno, desconozco lo que ha dicho el líder de Vox, que tampoco sé muy bien a qué líder se refiere. No sé si se refiere al líder nacional, el líder autonómico, yo no lo conozco. Y considerando que la propuesta de Vox, su objetivo claro, lo ha dicho claramente, de forma explícita, es echar a Feijóo de la Xunta, comprenderán que no me extraña que diga que hay que tutelar las competencias de Feijóo. Lo que sí le puedo asegurar es que yo pretendo que Galicia tenga un gobierno libre, no rehén o esclavo de intereses minoritarios. Y también he visto, y esto lo he vivido, al inicio de la pandemia nosotros notificamos a Vox para tener reunión con todos aquellos partidos con representación parlamentaria en España que se presentasen a las elecciones autonómicas. No hemos tenido respuesta. Por tanto, si Vox no le ha interesado Galicia durante la pandemia, no creo que tenga mucho interés en Galicia una vez que vayamos superando la pandemia. Por consiguiente, a mí solo me interesan los partidos que tienen interés por los gallegos. Y si durante la pandemia Vox no ha asistido a ninguna reunión, ni siquiera nos ha concretado quién es para convocarles a la reunión su representante o su portavoz, pues comprenderá que yo creo que los gallegos se merecen mucho más respeto del que le presta esta formación política. Última aclarando, pregunta na que antes me liei. A pregunta era se finalmente non hai acordo entre as formacións para unha campaña dunha semana, se vostede vai protagonizar mítines durante 15 días. A mí me gustaría ir paso a paso. Lo primero hai que saber si os partidos están de acordo en que a campaña electoral se reduzca unha semana. O segundo que hai que saber, no caso de que isto non sexa así, cal é a situación epidemiolóxica de Galicia a partires do 26-27 de xuño, que é cando iniciaría a campaña de 15 días. E a partir de aí tomar unha decisión oportuna e unha decisión motivada. O que se lle digo é que o dixen durante moito tempo, dentro das miñas obrigas como presidente da Comunidade Autónoma, o prioritario sigue sendo ser presidente da Comunidade Autónoma, non candidato á presidencia da Xunta. Moi ben, moitísimas grazas. Ata a próxima.